chirimbolo isto ao revés, como sempre. Sempre me pasan estas cousas. Aí vai. Pois non se me aguanta dereito, está hoxe que non quere... Que pasa aquí a chisma esta? A rechispa, negra. Hola, que tal? A ver, aí está, eu non lle vou tocar. Sempre teño problemas co chisme este. Vou ter que comprar, que non sei que me dixo a semana pasada que tiña que comprar un chisme para apoiarlos. A Mar, foi Mar, a que me regalou esta taxina. Que tiña que comprar un chisme para apoiar e ao mellor sí que estaría ben facer. Que tal? A ver, quen anda por aquí? Quen anda por aquí? A ver... Hola Marinieves, Elvira Gándara, que tal? Moi boa tarde, sempre anda por aquí tamén. Aquí estamos, Carla e yo de Benvibre, Vigo. Hola, aquí estamos Carla e yo, o sea, Marinieves e Carla. Pois, moi benvidas Marinieves e Carla. Boas tardes a todos, dinos Miguel. Hola Miguel, que tal? Moi boa tarde. Susana Crompor. Yo estoy, yo tamén estoy. Hola, que tal? Moi boa tarde. Temos por aquí a nosa afillada, a nosa querida afillada Lucía, mandoume onte unhas fotos para dicirme o moito que traballa un montón. Estou moi orgullosa dela. Lucía, estou moi orgullosa de ti, porque está levando a cabo moi ben a súa hortiña. Se aí puxeron un mini invernadero, rematamos de plantar os pimentos. Fixemos un mini invernadero aos tomates, tivemos algo de mala sorte e ven unha granizada. Esperamos que non se estropeara nada, bicos. Lucía, deseoche de todo corazón que non pasara nada. Aquí dis que iba a facer mal tempo, pero ainda non se veu a chuvia. Eu penso que por aquí non vai a chover. Así que Sonia foi a primeira en darlle o like e pareceme mal, porque tendes que dar todo o mundo o like. Son de 70 personas. De 70, ten que haber polo menos 60 que sepan como darlle o like. E ainda que eu sei que hai algunhas persoas que non saben moi ben como darlle, pero se estades aquí é porque vos gusta, entón dadelle o like, que non vos van a cobrar nada, é para que funcione mellor para min o directo, para o canal e todo, vale? Entón dadelle que non costa nada, que son de 100 personas. Aí estamos, subindo, moi ben, moi ben. Joi, que gusto dá isto, se subira así en Eurovisión, que eu non vin, nin sei quen ganou, xúrobolo, porque a min non me gusta ese programa, entón non o vixo, pero... Moi boas tardes, Celi de Extremadura, hola comunidade, que tal, dende Amoedo? Hola, boas tardes, Rosa desde Ourense, moi boa tarde, Rosa. E que tal está o tempo en Ourense? Porque aí sí que ao mellor... Lucía, desde onde nos falas? Non quero que nos días a dirección, muller, pero donde granizou? Así, a grosso modo, se queres dicirme solo en Lugo, tamén me vale. Hola, desde Asturias está chovendo. Pois aquí non chove. Yo aún en el huerto, me he sentado a ver el directo, soy una viciosa, pois, mira, Elvira, vouche dicir unha cousa, tes máis de un vicio. Mirar o directo, que está genial, porque a min eso gústame. E outro, a horta. Ainda que terei que dicir que eu acabo de chegar da horta fai escasos, non sei, 20 minutos ou así, que... E subín por vos. O sea, deixín a miña horta para estar aquí no directo con vos, que estaba justísimo, porque vedes o sol que entra ainda pola ventana? Non é que teño un foco ali detrás alumbrándome, é que ainda está quentando o sol. Aquí quenta o sol, que dá justo, o sea, está un día ainda fantástico. Eu sin ir á playa, nin á horta, estou aquí. Hombre, camiño de Portugal nos vai Cristian. Boa tarde, un saludiño desde Santiago. Xavier sempre está por aquí, ainda que tamén ten o vicio da horta, tamén ten o vicio de estar nos directos. Depois dime que non lle dá vida para ver a tanta nusca na radio, que si nas clases, que si no directo, que si nos vídeos, que non lle dá a vida para tanta nusca, pero el sempre está aquí. Hola, Xavier. Hola, comunidade, como estades todos? Nusca, que tal? Todo moi ben, Monse. Ademais, estou moi contenta. Escoita, Cristian, a que vas a Portugal? Porque a mí non me vale... Eu non sei o resto da xente que está aquí, pero a mí se me dis que vas camiño de Portugal,
quero saber para que é, que vas comprar. Eu quero saber o que vas comprar, porque eu tamén teño gana de ir a Portugal, teño que ir ao feirón a gastar os cartos alá, pero eu quero saber a que vas ti. É máis que a pata mal, ou xa tes ben a patorra, xa che deron a alta, non creo, pero bueno. Lidia desde Viveiro, tronade agua a caldeiros. Pois mirade aquí, ninjo con decirvos que veño de rejar a horta, que vos parece? Pois veño de rejar, mas con ganas de rejar, porque estaba a terra bastante seca. En Divigo non chove, o día perfecto, claro, porque María Luisa está na mesma línea setentrional que a min, e aquí non chove. Boas tardes a todos, e para ti nos quiñen Betanzos quentando o sol, e chegar a Burela tronando e chovendo, pois aquí parece noite, Susa Rilo, pois mira ti, pois é que Burela pois está máis para aquí para o norte, pois ao mellor é por onde está chovendo, porque aquí está un día genial. Fun comprar plantas, e vamos a ver, Cris, quen as vai a plantar? Porque moita paciencia ten ese home, Dios mío, si na máis que lle das instruccións, daslle mal, porque me dixeste outro día que llas dabas mal, que non se guiaba moi ben por ti, que eres un... E ainda encima compras de moitas plantas en Portugal, tes un home que ten unha paciencia como un mundo, A ver, quen as vai a plantar? Justo Rufino, como estás? Pois estou moi ben, estou aquí con vos, estou justísimo, estou aquí ca miña taza, que non sei se está por aquí, Mar, onde andas? Mirade a taxiña que me regalou Mar, me gusta tanto. E teño a solo pos directos, que o resto da semana non a uso. En Ferrol tamén chove. Moi boa tarde, Trini. Alicia Farina dinos que na Coruña truenos e diluvio tremendo. Pois mira ti, pois está ben repartido o mundo, que vai chovendo por aí, que aquí non nos fai falta moita chuvia, xa temos dabondo. Nusca, creo que teño un problema nas fresas. Saen todas moi pequenas e mal formadas. Que lles pode pasar? Vamos a ver. É que pode ser por tantas cousas que se teño que dar monse todas... É que sin ver unha imagen, polo menos, ou que me deas, non sei, máis información. Mira, por exemplo, se está moi mal tempo, está seguido húmedo, ou se está a chover, a polinización pode ser malísima, nefasta, e poden salir as fresas pois de formas mal feitas. A fresa é un tipo de cultivo que non lle pode faltar agua nunca. Non é isto de que vou nas a deixar secar 2 ou 3 días e depois se lle boto agua pero a chorro e xa lle vai ben. A fresa non lle pasa iso, que sepas que de mal forma, mal logra o fruto cando está en seco e frena a súa creatividade. Así que a fresa, claro. E outra cousa é que podes ter algún tipo de hongo. Non sei onde vives e non sei o tipo de humedade que tendes onde vives ti, pero a fresa, pois, pode ser propensa a coller mildio polvoroso ou botritis, ou a ter algún tipo de viriosis. Pode ter un virus tamén, pero se non me dis nada máis, ti mira, eu que sei, tesme que dicir máis cousas ou mandarme fotos ou así, é que senón é casi imposible. Eu, a mañá, dinos a fillada, comecei a sacar as ervas das cebolas, que lle quedaron niqueladas, non deixou ni unha sola erviña. E ao mediodía tamén pegaba moito ao sol. Polo menos libreime á tarde de sacar as ervas polo mal tempo. Ai, é morense, creo que xa mo tes dito tamén, Lucía, claro. Entonces hasta foi un alivio que chovese, porque claro, cansaste tá mañán tanto de sacarlle as ervas ao cebolo, que hasta agradecestes que chovera para non ter que seguir traballando. Bueno, pois entonces está ben. Aquí en Abegondo leva toda a tarde chovendo, tronando e relampagueando. A Recondo tamén tendelo todo pa aquí. Tendes o pack completo do mal tempo. Se só collestedes todo vos, o sea, chove, trona, relampaguea, venta tamén. Porque se xa tendes todo vos, nós pa que imos a coller, nós xa non collemos nada. E dio turando por aí o mal tempo, que eu aquí non o quero, porque agora teño os tomates xa grandes, xa con tomatiños e todo, Boas tardes, Anuska, desde Valencia, un chico de pueblo. Hola, Espacio Cris.
Hola, Cris, que tal? Moi boa tarde. Desde Valencia, que tal está o tempo por Valencia? Por aí chove, non? Está chovendo. Soy Mar e estoy en Vigo. Ah, porque vale, estás falando co canal do Peque, me imagino. Moi ben, moi ben. Normal que llueva, el sol lo tiene monopolizado. Facéndelle caso á labor, a la dor. Di, é normal que chova en todos os demais sitios porque o sol teño eu monopolizado, sabes? Collino pa min sola. E o día que saleu, botinlle un cabestro e amarrino e deixino preso na horta. Entón eu teño así, este tempo que estades vendo aí, quentando o soliño. Vos vedes como refleja o sol nesa parede de aí de enfrente? Refleja o sol, bate que dá gusto, veño de regar a horta, entonces, pois eso. Moito calor, dis que fai moito calor en Vigo. A que fostedes a Vigo? A mí tendesme que contar. A ver, temos unha lesma, espera. Sí, este guapo, que vámoslo quitar. Ala, pa tu casa. Gracias por avisar, Celi e Lucía, miña afillada preferida. Lesma, Trini, cando me queres avisar de lesma, mándame un dibujo dunha lesma ou dun caracol, e así ves o millor, porque senón cóstame moitísimo velo. Aquí en Valencia, dinos o chico de pueblo, hace un sol espectacular, día de playa total, ves? Porque eu mandinlle tamén, deixinlle un cachiño de rayo de sol para que Cris tamén tivese alá en Valencia o sol. Pulgón, Monse, se tiñas formigas pode ser. A saber. Vivo ao pé da Serra do Galiñeiro. O tempo é máis ou menos como o teu. Temos praia a 5 km, vouche mandar unha foto. Aquí non se pode mandar fotos, Monse, tiríalo que mandar, non sei, ao teléfono ou así. Pero está ben que me mandes foto, porque iso de... Cando a xente me di, mi mãe, que tendes que entender que a miña imaginación non é como a vosa, claro, eu dixi, a min cando me din, teño bichiños nos repolos, os bichiños verdes, e son largos como gusanos ou son cuadrados como escarabajos, ou é que iso de bichiños é moi amplio, eu non teño tanto poder telequinético dese, para adivinar que bicho é. O sea, que tendesme que dar moitos datos cando queirades que vos intente axudar en algo. Si podo, que eu tampouco non o sei todo. Pero, bueno, Susa, non lle entres ao trapo, que Susa Rilo, non lle entres ao trapo. Mándame o dibujo da caramecha ou do caracol e xa o quitamos de diante, é listo. Parellas Neleana... Nin idea. Nada máis conectarle di al dedo mágico. Así me gusta, porque mira, si son de 150 personas, por que non lle dades ao me gusta? A ver, eu entendo que hai algúns indeseables aquí que lle dá igual e que non lle van a dar ao me gusta, pero os que lle podedes dar porque estades aquí porque vos gusta, isto non é como pedir votos para Eurovisión. Non costa nada, podedelos dar. Así me gusta. Hai volo que recordar, pero... Dinos, Alicia, yo estoy intentando hacer el champán de Sauco, pero creo que este año me pasará como el año pasado. Imposible. ¿Por qué, Alicia? Por que é imposible? Ainda están os saucos en flor, ainda o podes volver a intentar. Cal é o problema que tes? Cóntamo, a ver se che pode axudar. Bicos desde Zúrich. Bicos, Carmen. Como eliminar formigas? Vane, depende de onde estean, porque as formigas, como sabedes, viven debaixo da terra. Son difíciles de eliminar precisamente porque nós non vivimos debaixo da terra e non as vemos, só as vemos cando salen a traballar. Entón, dependendo de onde estean as formigas, podes utilizar unha fórmula ou outra para poder ou ahuyentalas ou eliminalas. E depende tamén do tipo de formiga, que non todas
se ahuyentan igual. Foise má olla porque estaba eliminando os mensajes desta muller que estaba obsesionada, ese chetos. Entón, si o formigueiro que ves está en un sitio onde non lle vas a facer daño a unha planta porque non hai ningún frutal, ningún plantas ornamentales ou, non sei, só hai céspes, por exemplo, si ferves 1 litro de agua e lle botas un vaso de vinagre de limpieza, vinagre blanco, de limpieza, e lle botas por onde andan elas en riba do formigueiro, desestabilizas o formigueiro e matas moitas delas, porque a agua está moi quente. E as demais marchan porque, o sea, é que descontrolas o formigueiro e marchan. Despois, bueno, hai outras formas, pero dependendo de onde teñas o formigueiro. Probei a manzanilla, pero non probei a manzanilla, pero non tiña color. Será que aínda non está madura? A ver, Celi, tiña que ver unha foto, pero vouche dicir unha cousa, a miña aínda non está madura. Púxena onte un vídeo. Vistes o meu vídeo da manzanilla? O que puxen onte ou antonte? Non sei se mo vistes. Normalmente, a manzanilla, cando está para recoller, xa resende, achega hasta ali a manzanilla e xa a resende a manzanilla, sin lle tocar, cando está madura. E despois, un truco genial para reconocer se a flor da manzanilla xa está para apañar. A ver, a flor da manzanilla empeza sendo así, non? Como unha margarita plana. Despois, e isto tamén é plano, despois empeza como a botar isto para arriba, empeza a botar un pouco os pétalos cara abaixo. Pero cando está para recoller a manzanilla de verdad, o que é o amarillo fai unha cúpula total así cara arriba e os pétalos están totalmente cara abaixo. Así. E esta é cando a manzanilla está totalmente madura e a podes apañar. Cando os pétalos blancos, isto ponse moi amarillo porque aquí isto, cando está con este aspecto, cando está así, nada, porque isto non está feito aínda, non podedes collelo, hasta pode ser amargo e ter algún tipo de tanino ou así que faja daño, porque está verde. Cando está así, que sigue sendo unha margarita, pero isto está un pouquiño abultado, isto está de color verde. E esa manzanilla non se pode comer aínda, non se pode tomar. O sea, teñen que estar totalmente os pétalos cara abaixo e esta prominencia sube así cara arriba. E todo isto está de color amarillo, pero amarillo canario, amarillo, amarillo. Incluso, se lle tocas a isto, rómpese e caen as semillas, o sea, iso é que xa está moi maduro, demasiado maduro. Pero este é o aspecto que ten que ter a flor da manzanilla normal, porque pois hai manzanilla agria, manzanilla silvestre, hai moitos tipos de manzanilla amarga, pero o tipo de manzanilla máis común que conocemos ten que ter este aspecto a flor para que estea para recoller. ¿Qué tienes en el jardín ahora? ¿Tienes calabacines, tomateras? Geis Motme. Me resulta difícil pronunciar tu nombre. Pois ahora mismo no meu jardín horta teño xa casi de todo xa plantado. Teño plantas que xa estou comendo porque eu teño a miña horta activa todo o ano teño activa a horta. No inverno planto cousas de inverno, na primavera de primavera, no verán planto as cousas do verán, pero teño activa todo o ano. E agora mesmo teño casi plena, casi completamente xa toda. Eu planto moitas cousas, pero non estaría mal facervos un vídeo de como teño a horta agora e depois facervos un vídeo dentro dun mes. Igual os fago. Fáltame tempo, que demais. Si, mirei o vídeo, pero hoxe,
Depois de coller a manzanilla. Bueno, Celi, de todos os xeitos, teño un vídeo feito explicando os tipos de manzanilla, como plantala, como sementala, como recollela, como secala para que non perda nada o seu aroma, nin o color, nin e que che dure todo o ano. E teño un vídeo moi chulo que ti... Isto vai para Celia, mais para todas as persoas, Sempre que queirades... Sempre que queirades... Espera, que estaba lendo outro mensaje e xa se me foi a olla. Cando queirades encontrar un vídeo meu, porque eu sei que, claro, teño moitos... A ver, tampouco é que teña tantos vídeos, pero teño moitos vídeos no meu canal de YouTube. Entón, ás veces resulta difícil encontrar un vídeo en concreto que queres buscar para miralo nese momento, non? Pois mirade, a maneira máis chula de encontrar un vídeo meu ou de quen sea, pero eu barro para a casa e teño vos que dicir como encontrar os meus vídeos. Ti vaste a YouTube, o sea, a aplicación YouTube, e na lupa, que hai unha lupa buscadora, clicas na lupa buscadora e deixache escribir, súbeche para arriba o teclado e deixache escribir. E na lupa buscadora poñedes Nusca e ao lado do meu nombre poñedes o que queredes encontrar. Por exemplo, poñedes Nusca manzanilla e lévavos dereitas, dadeslle ao de buscar, e lévavos dereitiñas ao meu vídeo da manzanilla. Ou Nusca tomates, Nusca mermelada, e así. Entón, pois, é a maneira máis fácil de buscar un vídeo meu no canal de YouTube. Así que, Celi, despois ao acabar, agora non te marches, que me fai falta que esteas aquí comigo, e cando acabemos este directo, pois vaste mirar o vídeo da manzanilla. Agora non, agora queda aquí. Te dixo eu que se me cae muchísimo isto, non sei que pasou. Quieto aí, xa nin lle toco. Sabes onde conseguir consuelda rusa? Sí, María. O sea, eu teño na miña horta porque hai nas beiras dos ríos. A consuelda rusa é unha planta que, se queredes ter unha horta orgánica, regenerativa, que queirades tratar con plantas, deberíades de ter. É unha das plantas que deberíades de ter na horta. A consuelda rusa, a bardana, a cola de cabalo. Pero, bueno, onde conseguir a consuelda? É moi raro que a teñan a vender alguén, porque aquí dáse nas beiras dos ríos. Pero sei que alguén se dedica a vendela porque hai partes de España e do mundo donde a consuelda non se dá así ela sola. O sea, aquí en Galicia é unha planta silvestre que se dá ela sola en humedales, en sitios sombríos, máis ben na beira dos ríos, donde hai uns bosques donde non estea o monocultivo de eucaliptus. Aí non, pero nun bosque normal, que cada vez hai menos, pois podedes encontrar consuelda rusa. É unha planta que se suele confundir moito a xente que non a distingue. A ver, eu distingo perfectamente, pero é un tipo de planta que a xente suele confundir moito con lengua de vaca, con a orella de burro, con outras plantas que están agora mismo brotando, porque é unha planta que no inverno morre co frío, pero que dalle raíz, e a raíz da consuelda é profunda, o sea, vai a uns niveles de profundidade que poucas plantas chegan a esa profundidade. Por iso, unha das súas características de por que é unha planta tan boa na horta, para usar como acolchado, para facer purín con ela, para usala como fertilizante incluso, para facer purín e botar as plantas como se fora un fertilizante, pois é tan boa precisamente porque as súas raíces son capaces de chegar a niveles da terra tan profundos que unha lechuga non sería capaz. Entón, a consuelda vai non facer por ela. Chega á profundidade da terra, recolle nutrientes da terra que a lechuga non ten, súbeos para arriba para as súas follas.
Entón, nós o que temos que facer é recoller as follas da consuelda rusa e aplicalas de algunha maneira, ou a composteira, ou como purín, ou como unha decocción, ou como acolchado. Podemos aplicar a horta de miles de maneiras. Outra lesma? Quen é a lesma? Porque ao mellor é esa persona que escribe como en árabe, non sei o que está escribindo. A ver. É que non sei o que significa o que escribeu. María, en Vigo tengo, si pasas pola zona, ten consuelda rusa. A mí o calabacín mórreme sempre. A min tesme que explicar como plantas o calabacín, porque o calabacín, mira que se dá ben, tan ben que eu este ano plantín un verde e 2 blancos, pero bueno, dáse moi ben. E teño vídeo sobre como coidar o calabacín, entutoralo e para ter un montón de productividade. Ao acabares aquí, vaste á lupa de YouTube e na lupa clicas e pos Nusca calabacín. E xa che salen os vídeos todos sobre calabacín que teño. María, yo la consuelda rusa la conseguí en Copó, un vivero de Valencia que vende por internet. Claro, en Valencia a consuelda rusa non é unha cousa que se dea na beira dos ríos, entón teñena que vender. Entonces, claro, fan envíos a calquera parte, normal. Ai, casi non chego, pero se lle din ao like, así me gusta, por favor, dadelle ao like, que son dese 170 personas e aquí só hai 130 me gustas. Dadelle un pouquiño ao like, que de verdad que non costa nada, se vos cobran algún día un peso por darlle ao me gusta, avisádesme. Ofelia pregúntame, como tes os girasoles, aínda se poden sementar? Tes que facer un directo desde a horta e enséñasnos como a tes. O que pasa que na horta non vou a ver ben, Lucía. Eu faría o directo desde a horta, pero nin eu vou a ver ben para lervos. Pero, bueno, un día intentarei, xa que me pide a miña afillada. Eu que sei. Sei que facer caso. Os girasoles, querida Ofelia, desde primeiros de marzo hasta finales de outubro, podes estar sementando girasoles. Isto tamén vai para a fillada, que só ten un girasol plantado. Podes sementar girasoles toda a primavera, todo o verán e todo o otoño. Eu teño girasoles na horta, este ano tardín en empezar a plantalos, a sementalos. Esa debería de telos en flor, porque o ano pasado xa por estas fechas os tiña floridos fermosos, pero este ano tardín un pouquiño máis en poñer. Acabo de mandarche 3 fotos das fresas a Instagram. Vale, Monse, pois depois miro. Nusca, hoxe seguín o teu consello é que tinlle todas as primeiras flores aos calabacíns. Todas eran machos. O ano pasado non collín calabacín, porque todas as flores que eran machos. Trini, a ver, vamos a aclarar unha cousa. O calabacín, o pepino, a sandía, o melón, as calabazas, todo ese tipo de plantas, mentras non lle veña a temperatura adecuada e o calor que necesita, a planta non vai a botar flores macho e femia para que podan os frutos salir avante, porque ela sabe que non é capaz de sacalos avante. Entón, mentras este o tempo así cativo, a planta tense que dedicar a crecer, a facer as follas grandes. E mentras as follas do calabacín non sean polo menos do grande dun plato de postre, todas as flores que teña debería desas de quitar. Vamos a explicar o porqué. Mira, estaredes de acordo comigo que a planta do calabacín é moi
moi produtiva, pero moi produtiva. O sea, unha planta de calabacín, unha sola, ben coidada, ben fertilizada, ben entutorada, non deixando que o oidio se faja con ela hasta debilitala, chega vos perfectamente para alimentar unha casa de 4 personas e incluso para regalar algún calabacín máis. Porque o calabacín crece a ojos vista, o sea, un calabacín é así, mañán é así, pasado mañán é así, e depois o tes que coller. En 4 ou 5 días, un calabacín que non era flor aínda, xa o podes coller para comer. En 4 ou en 5 días. Non ten mérito ningún. Digamos que non é un logro, non hai que enorgullecerse de ter calabacíns así de grandes, porque iso non é un mérito teu. O sea, a planta de calabacín reproduce moi ben aos calabacíns e fainos crecer moi rápido. Se ti che medra moito un calabacín, é máis un descoido de deixalo na planta demasiado tempo que unha finalidade. Un calabacín, se pasa dun tamaño normal de calabacín, o que pasou aí foi que ti o abandonastes, o deixastes demasiados días demais e a planta está sufrindo moito, porque se ten un calabacín que pasa dun tamaño normal, como os vedes no supermercado, e pasa dese tamaño, a planta vaise a dedicar a alimentar ese calabacín, porque a planta non quere dar frutos para que ti comas e di, ai, que ben vou alimentar a esta persona que me cae moi ben, porque me bota de regar. O calabacín o único que quere, como a todas as plantas, é conseguir ter, polo menos, un fruto que logre unhas sementes maravillosas para poder reproducirse po ano que ven. O único que busca un calabacín é perpetuar a súa especie. Así que, se lle deixas que un das súas pezas de un calabacín medre moito, a planta vais a dedicar a darlle de comer a ese calabacín, a ese, e a planta debilítase totalmente, deixa de dar vos calabacíns daí para arriba e deixa de dar boas flores, non poliniza ben e vai mal. O sea, os calabacíns hai nos que apañar casi a diario, porque unha planta de calabacín pode estar medrando en continuidade pois 3 ou 4 calabacíns ao mesmo tempo. E ou se colles un, pasado mañán xa podes coller outro, pasado mañán xa podes coller outro, e tes que estar continuamente quitándolle frutos, porque canto máis fruto lle saques, máis fruto vai a dar. O calabacín é así de caprichoso. Agora, que me diga que non colleu calabacín porque todas as flores que saliron eran machos, iso non é un misterio. Outra lesma por aquí. Non sei o que di, pero bueno, este fuera. ¡Oli, papá e mamá, que tal? Eso, se a túa planta de calabacín en pleno verán, non estou falando de agora de primavera, porque pode ser un tempo moi inestable, pode estar moi chuvioso, moi frío, moi húmedo, a planta non é capaz de salir arriba, que che salan todas as flores macho ou todas as flores femia, dame igual. Esa planta non está ben, non está preparada para ser nai, para ser productiva, digamos. Ela sabio. Entonces, que non teñas flores macho e femia na primavera é normal, ou ao final do ciclo. Pero se me dis que no verán non tuvestes calabacíns, ese calabacín estaba descoidado, Trini, sinto moito dixercho, pero ese calabacín estaba descoidado, ou mal podado, ou sin entutorar, porque non entutorar un calabacín non é un capricho, non é algo que dixas, pois eu non os entutoro e a min vaime moi ben. Entonces, botaslle algún tipo de química para que non colla hongos, porque o calabacín é o primeiro detector de hongos de unha horta. O sea, é máis cando chega a finales de julio, o primeiro que colle son as calabazas e o calabacín. Entón, se me dis que non che colle eso, o sea,
é complicado. O calabacín, cando os plantas e son pequenos, os caracoles lles encantan. Ai, sí! Os etés e mañá xa non sabes onde estaban. Xa o sei, Cris, pero mira, pásalle co calabacín, co pepinillo con todo tipo de calabaza. Para eles é un manjar, o sea, é algo que lles rechifla. E o primeiro que se comen é cando salen os dous cotiledóns, que son, os cotiledóns son as dúas primeiras folliñas que botan as calabazas, bueno, que botan casi todas as plantas do mundo, porque é como se fora a matriz que envolve a semente. O sea, tes unha semilla e cando abre a semilla, o primeiro que salen son dúas follas, que son os cotiledóns, e non son follas que vayan facer a fotosíntese, son as dúas primeiras follas que lle van a axudar á planta e á semilla a poder germinar e despois salen as follas secundarias. Bueno, pois os cotiledóns das calabazas, calabacíns, pepinos, sandía, melón e todo eso son un manjar, pero un manjar para babosas, caracoles, caramechas, encántanlles. Entonces, hainos que tapar. A mellor maneira é donde trasplantes o teu calabacín ou pepino ou que sea, que lle poñas unha botella de agua destas que son de 5 litros ou de 7 litros, sabes, as botellas esas de agua, pois sabes que che fan falta, pois a partir de enero ou así, xuntas ou alguén que beba agua se ti non a bebes, e que chas garde, por favor, e cortas a botella e poslla, ven en contacto co chan e faslle como un mini invernadero e consigues dúas cousas, que non che coman os caracoles á planta, porque de verdad que é un manjar para eles, e cómenas todas, encántanlles, e as xudías, as xudías tamén chas comen. E outra que lle faxo como un mini invernadero é se plantas as plantiñas en febreiro ou marzo ou así, en abril, e ainda fai frío, pois eso vai a evitar que a chuvia dañe a planta antes de que saque as follas secundarias. Unha vez que saca as follas secundarias, xa os caracoles xa non lle gusta tanto, xa lle amargan máis, non lle gusta. O que lle gustan son os cotiledóns, esas dúas primeiras folliñas que non teñen a mesma forma que a forma que teñen as follas que son as definitivas, digamos, non as secundarias que teñen as plantas. A min rompeu a cabeza do calabacín, pode seguir a medrar, se non compro outro. Pode seguir medrando porque calabacín, seguro que é calabacín, non é calabaza nin pepinillo, porque o pepinillo sí que germina como en brazos, pero o calabacín non sei, mándame unha foto, pero por se acaso, Celi, compra outro, porque se esperas un pouquiño máis, vas a quedar sin plantón, porque a xente xa os viveiros están empezando a deixar de facer plantóns, porque xa nos vamos a pasar de tempo. Entonces, compra outro calabacín, pero mándame foto, e así podo ver a foto do calabacín, podo che dicir si vas a ter suerte de que che poda germinar ou non. Boas tardes. Ola, el bicarbonato para los hongos debe de ser de sodio ou de potasio? Eterna pregunta. Non, a ver, pode ser o que queiras, Teresa. Ti podes encontrar moita xente que che diga podes botar o de sodio. Podes botar o de sodio. Que pasa aquí? Cando queres tratar unha horta de un xeito orgánico e un xeito ecológico e non queres abusar de metales pesados como é o cobre ou non queres abusar de azufre que pode se lle botar, que non é un metal pesado, pode mellor a terra con el e necesitan as plantas. O sea, azufre é unha das cousas que necesitan a planta para crecer. Pero claro, se non queres abusar desas cousas e queres utilizar o bicarbonato como un desequilibrante do pH para que os hongos non sean capaces a anclarse, que non boten os micelios e que non sean capaces a facerse donos da planta, telo que botar moi a menudo. O sea, ti podes botar bicarbonato sódico na horta unha vez ou dúas e non vai a pasar nada.
Pero claro, se queres tratar a horta de unha maneira ecológica e tes que estar a botar bicarbonato con leite ou co que queiras, podes botar un pouquiño aceite de nin, que non se debería de mezclar con bicarbonato, pero bueno, telo que botar moi a menudo. Se están días chuviosos, ao mellor telo que botar cada 2 días. Se están días un pouquiño máis soleados, telo que espaciar un pouco máis, pero igualmente telo que botar cada 4 ou 5 días. E, aínda que este en pleno sol, ti tes que botar o teu bicarbonato con leite ou co que decidas botar ti, se queres botarlle un purín de cola de cabalo e lle queres añadir un pouco de bicarbonato, estaría genial, porque lle vas a axudar moito a nivelar o pH para que os hongos non se anclen. Os hongos viven ben en un entorno ácido e o bicarbonato neutraliza a acidez e sube o pH para arriba e o que consigue é que os hongos non sean capaces a estar ali a justo, que os hongos van a vir igual, pero en vez de chegar á planta e facerse donos da planta, encontranse co bicarbonato e non son capaces a anclarse, a reproducirse, nin a facerse donos da planta. Entón, aínda que quente o sol, ti vas a ter que botarlle o bicarbonato cada 7 días. Mínimo, O sea, espaciar podes espaciar, pero tens que estar a botalo. Agora, ti imagínate o bicarbonato de sodio cada 5, cada 3 ou cada 2 días, botarlle aí sodio, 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 é unha sal. Vai acabar dañando a planta, vai acabar mermando a planta, vai acabar secando, porque cando se acumulan demasiados sales isto funciona en todas as células do mundo, o sea, en células vegetales e en células animales. Cando hai moita concentración de salinidade en un lado, a agua sale para ese lado para compensar a salinidade. E que pasa se sale a agua da célula? Te imagínate que botas aquí tanto sal, para compensar a célula, o que vai a facer é soltar a agua para ir para a concentración de sal. Eu, ao mellor, isto é difícil de entender. Pero o que fai a célula é deshidratarse, porque a agua vai a ir para compensar os sales, vai a salir da célula. E iso é o que lle pasa ás plantas, que se desecan. O sea, cando dicimos queimouse a planta, non é que se queime, é que se deshidrata. Pasa o mismo a unha persona cando está a deriva no mar, por exemplo, non? E leva sin beber 5 días, e de tanta sede que ten, decide beber agua de mar, porque ten moita sede, e o que fai é acelerar a deshidratación do seu corpo, e por beber ese vaso de agua pode morrer inmediatamente, nas próximas horas, porque a salinidade que contén a agua que bebeu vai a facer que as células do seu corpo boten agua para fora para compensar a salinidade e as súas células deshidrátanse. Por iso pode morrer unha persona deshidratada máis rápido si toma sal. Bueno, pois vai a pasar exactamente o mismo. Gracias polo da lesma, que xa estou vendo aquí ao personaje. Aí vai, fuera, a dormir a siesta. Entonces, que bicarbonato usar? Bicarbonato potásico, porque o potasio, aínda que sea unha sal tamén, porque está en forma de sal, é un macronutriente dos que necesitan as plantas. O sea, as plantas necesitan nutrientes para crecer. É agua, é sol, é luz, é calor, non? Pero nutrientes tamén é do que se alimentan. Entón, hai unha parte de nutrientes que lle chaman macronutrientes e outra parte que lle chaman micronutrientes. Pero non porque sean pequenos os micro, é porque sean grandes os macro. Non, é porque os macronutrientes son os nutrientes que máis necesita e que máis vai a consumir unha planta para poder crecer, reproducir as súas células, fructificar, botar flores. Vai a necesitar eses macronutrientes. E os micronutrientes, ollo, son tan importantes ou máis que os macronutrientes, pero o que pasa é que os necesitan en diminutísimas cantidades.
os macronutrientes necesitan esta cantidad e de micronutrientes necesitan esta cantidad. Pero, ollo, que non vos engañe eso, porque necesitan tanto uns como outros, exactamente igual. E os macronutrientes, os que máis necesita unha planta, dame igual a planta cal sea. Dame igual que sea unha hortensia, un geranio, unha lechuga, un masanceiro ou un calabacín. Os nutrientes que máis necesita unha planta son o fósforo, o nitrógeno, o potasio e o calcio, podémoslo meter aí. E o fósforo, nitrógeno e potasio van a depender tamén se a planta está crecendo, se xa está fructificando, se está florecendo, se queremos que bote folla, se queremos que bote fruto. Entón, ese tipo de macronutrientes, fósforo, nitrógeno e potasio, poden variar. O sea, poden ser máis nitrógeno e menos fósforo e menos potasio, menos nitrógeno porque non queremos que medren as follas e que sí que queremos. O sea, cando comprades un fertilizante artificial que pon especial para plantas en flor, non é que teña nada especial, o único que ten é equilibrado o fósforo, nitrógeno e potasio, e ten menos nitrógeno, o sea, a cantidad de nitrógeno que ten é menor e ten moito máis fósforo e potasio, porque é o que máis necesita unha planta para poder botar flores, o sea, para poder botar frutos. Eso, xa está contestado, xa non sei, se me foi a pinza. Nusca, pois aquí en Ourense este ano non imos a ter nada, todo pudre con tanta agua. Papá e mamá, mira, todo vai a chegar ao seu tempo, e ti ainda que plantes a finales de maio, a planta vai a dar tempo a darche algo, o sea, maio, junio, julio, e se non, mira, vouche contar unha cousa, basta ter que plantear, poñer uns bancales altos, altos, non destes de rasillón de 15 centímetros, iso é solo para ter unha horta ordenada, bonita, si queres, cos camiñiños e tal. Bancales productivos teñen que ser altos, como os teño eu, porque aquí, a ver, si chove en Ourense, aquí tamén chove, moito, pero eu pode caer o diluvio durante horas e horas e horas que a agua, que os meus bancales, a terra dos meus bancales, en 5 minutos está enxoita. Enxoita significa non apelmasada, non acumula agua, non... O sea, entón hai que plantearse poñer bancales. Hola, Chusa. Non é Chusa, é Nusca Chousa. Non é Chusa, é Nusca. Moi ben. Compro outro, gracias, Nusca, sí, casi vai ser mellor, Celi, por medo a quedar sin el, que despois non hai plantón, e non vais a quedar sin el, sabes? Así que compro. Pois, sí, non sei que estaba pensando, miña cabeciña. Non sei cal era a pregunta, supoño que sería a do bicarbonato. Bicarbonato sempre potásico, bicarbonato potásico, de potasio. A ver se sabes darme unha explicación á miña pregunta. Por que os pimentos italianos non me medran e os morróns están medrando? Pero tesme que dar máis pistas. O sea, eu non teño unha bola mágica para saber se os tes plantados no mesmo sitio, se lle botastes o mesmo fertilizante, se aos italianos lle está dando a sombra de outra planta porque plántalos en outro lado e estes non. Pois non che sei dicir. La opinión real, reformula a pregunta porque non vexo imágenes. Entón, tendesme que dar un pouco máis de datos. Nusca, teño os allos todos amarillos. Teño os allos todos amarillos e con pinturas naranxas. Tratei varias veces con cobre. Que lles pode pasar? Mira, sin lugar a duda, o cobre non lle está facendo nada, nada de nada, así, mira, cero, ves? Cero patatero. Se en algún sitio che recomendaron botarlle cobre aos allos porque teñen pintas naranxas e están amarillos, non tiña moita idea do que che estaba a dar. Non tiña ningunha idea do que che estaba a dar.
Cando unha planta, normalmente as alliáceas, o sea, os allos, as cebolas, os gladiolos, os jacintos, os jazmíns, e outro tipo de plantas, teñen unhas pústulas, teñen como uns graniños ou uns puntiños e uns polviños ou unhas rayiñas, porque, ollo, eso chamase rolla, rolla con Y. Chámase así, rolla. É un tipo de hongo que non vas a ser capaz de tratar con cobre, sea cal sea o cobre que che venderan, dame igual, pero non lle fai nada, porque o cobre non é sistémico. Chámase rolla. A rolla é moi mala de tratar. Si é nos allos, como é o teu caso, ou, bueno, no centeo, no trigo, ou nos gladiolos, que agora tamén poden empezarse a ter, chámase rolla rallada, porque está como en rayiñas e ten como uns puntiños con forma de raya que ti, se lle tocas, manchache o dedo de amarillo, de naranja ou de color castaño así oscurillo, sabes? Eso depende do estado de madurez que teña o hongo. É un hongo, o sea, unha enfermedad producida por un hongo. Se che mancha o dedo, indudablemente é rolla. O cobre non lle fai nada, o azufre tampouco. Vas a ter que ter moitísima máis precaución para o próximo ano é botarlle preventivos. O sea, é unha enfermedad que hai que prevenir, é que vas a ter todos os anos na horta, porque se a tes este ano, para o ano vai a ter, para o outro ano vai a ter. Si queres botarlle, hai sistémicos, ou sea, hai fungicidas sistémicos que entran dentro da planta, pero a estas alturas si xa os tes todos amarillos e co polvillo naranja, claro, eu estou me imaginando un tallo de allos, todo amarilliño e con pústulas naranxas. Non hai ningún produto sistémico que che vai a facer nada, porque penso que xa está moi avanzada a enfermedad. E, desde logo, o cobre non lle vai a facer nada, así que telos que, penso, que dar por perdidos. Para o ano, tes que ter a precaución de tratalo antes. Si tes cola de cabalo, vai a vir genial, pero telo que botar como preventivo, e máis sabendo que na túa horta xa vas a ter rolla. Entón, botalo como máis rápido. Non pasarse con nitrógeno, porque un dos fallos a hora de plantar, bueno, non só allos, moitas plantas, é que te pasas con nitrógeno, o sea, botaslle demasiado abono fresco, o sea, merda de animales, caca, dame igual que sea de cabalo, que sea de ovella, que sea do que sea. As cacas dos animales non se poden botar aos tallos frescas, poden queimar a planta. Queimar, o que vos expliquín antes dos sales, é o mesmo que fai a merda nas plantas. As plantas non poden decidir que comer, ti se lle pos enriba un terrón de merda ou de caca de algún animal, é do que vai a chupar a alimentarse. Deso, e por compensación de sales, deshidrátanse. O sea, nós dicimos queimouse má planta, pero realmente é unha deshidratación moi severa. E para os allos non se pode pasar botándolle estiércol, botándolle, sobre todo, formulacións con nitrógeno, porque o nitrógeno debilita a planta, fai que as follas sean máis susceptibles a coller rolla. E os allos é un tipo de planta que tampouco non é que necesite demasiada fertilización. E date conta que teñen que botar todo o inverno no chan. Entón, hai que procurarlle sempre un sitio que sea elevado, un sitio no que non encharque moito agua, porque iso tamén debilita a planta, non permite que a planta faga unhas boas raíces, e co cal é unha planta débil, e se ten que enfrentar á rolla, vai a costar moitísimo máis traballo. Así que hai que corregir un montón de cousas po ano se queres ter allos. Cada canto rego as tomateiras, se non chove, en Vigo. Ricardo, vai a depender
do tempo que lle leve á túa terra secarse. Un tomate non debería pasar sede nunca. O sea, nunca debería de estar seca a terra dun tomate, nin dun pimento, nin dunha berenjena. Nunca. Porque é verdad que a planta vai a ter recursos para suportar esa mini sequía durante uns días. Chega o cuarto día, botaslle un montón de agua para compensar a sequía que estuvo pasando. Eso non funciona así. Porque a planta do tomate, vedes que é unha planta que é superproductiva, que está continuamente botando flores, botando frutos, ao mesmo tempo madurando flores, botando flores novas, facendo crecer tomates, crecendo a planta para arriba, facendo a fotosíntese, ten moitísimo traballo por diante. Entonces, se un día carece de agua, mira o que che digo, un solo día que teña moi seca a terra, esa planta, antes de morrer, sacrifica o que sea. E as novas floriñas que estaba botando, sacrifícachas. Non polinizan ben, ou nas poliniza, ou morren, simplemente, malógranse, fan como se fora un aborto de flor, e non as logra. Entón, cada canto tempo, non, pregunta Ricardo, cada canto tempo hai que regar as tomateiras. Tes que regar exactamente o tempo que lle leve a túa terra a secar. E iso vai a depender moito da terra. Unha terra limosa, arcillosa, demasiado arenosa, o sea, todo tipo de terras que non sean as recomendables 100% para un bo cultivo, hai nas que vigilar máis a menudo. Entón, tan pronto como estea seca, hai que regar, ou antes de que empece a estar seca, Ricardo, porque non pode carecer nunca de agua, porque a planta non vai a morrer, vai a sacrificar antes todo canto tempo arriba, dalle igual. Así que depende, hai terras que hai que regar a mañán e a noite todos os días, e hai terras que con regala cada 3 días, pois están ben porque se aguantan húmedas. Non quero dicir que na parte de arriba estea seco, senón ti moves a terra, esa que está polvorienta, e se a 1 centímetro está negra, mollada, esa terra está ben. Non ten que estar encharcada, non me malinterpretes. Ten que estar húmeda. A planta chégalle que a terra estea húmeda. O sea, que ti apartas a primeira capa, a terra está aínda húmeda, cambia de color, ponse como máis oscura, está ben. Entonces, regade os tomatiños e os pimentos e as berenjenas, todo o que necesiten, que non carezan nunca de agua, e non vos pasedes regando, non encharquedes a tope, é mellor que regedes moi pouquiño á mañán, e pois á noite que lle vallades botar outro espiña de agua, que regedes unha barbaridade. Bueno, isto sempre é cando vos permita o traballo ou a vosa vida cotián ou laboral ou que sea, ir á horta a regar os tomates, claro, que sea outra. Pero, bueno, unha cousa é saber a teoría e outra podela levar a cabo porque vos lo permita a vosa vida cotián. Pero a teoría xa tendes. O tomate, pimento e berenjena, esas 3 cousas non deberían de pasar sede nunca. Nunca. Entón, lo del champán de Sauco é que llueve mucho. Ai, claro, Alicia, enténdoche. Porque eu quero facer unha segunda tandada e tamén me está costando ir a coller, porque non é que chova, porque mirade aínda, acordadesvos de que cando empezamos fai unha hora estaba o día así? Pois mirade, sigue estando o día así de bonito. Así que non é por eso, é que hai moita humedad. Polas noites é así. Hombre, Jesús, que tal está por aquí? A miña erva Luísa ten os tallos moi espigados, cas follas pequenas e medio amarillas. Que lle pode faltar na terra? Está a pleno sol. Pois faltalle de todo, porque se está espigada, compraste unha plantiña ahora, pequena, seguro que se xa venderon espigada, eso seguro, porque se a tes do ano pasado xa teria que ter os tallos vellos, leñosos, botando os tallos verdes que son nada leñosos, debería de estar. E se me dis que a tes espigada e tal, vai a faltar de todo. Ti fertilizastes antes de plantala? Se non, mira, recomendo che aínda, levanta, escoita, Jesús, unha pregunta, porque os que me seguides así
máis ou menos. Ricardo entendeu, graciñas. De nada, Ricardo, un placer poder axudarche. Madre mía, espera, onde me fun? Disculpas, que se me foi pola gorxiña do aire. Os que me seguides así a menudo, saberedes que eu estou sempre recomendándovos que non podedes comprar unha planta, quitala do tiesto, ca forma da maceta, e plantala así tal cual. Ese é un error de principiantes. E vós que levades xa moito tempo comigo, tendes que saber que iso non se fai. Os cepellóns hainos que abrir, hainos que descompactar, hai que romper aínda que sea as raíces, pero non se pode plantar unha plantiña tal cual se colle, así na terra, porque é un fracaso total para a planta. Moi poucas plantas van a ser capaces lesma. Sauquitín, moitísimas gracias, Dios, que atentas estábades. Moitas gracias. Xa aprendeu, Paqui. Xa aprendeu que sou o quitín do canal, xa non volvo a ver o canal nunca máis na vida. Bueno, pois non sei xa que estaba dicindo, pero xa é hora de marcharnos, así que hora, acábase, boa semana a todo o mundo, portádevos ben, saludos hasta domingo, non sei se lle estaba contestando a alguén, pero os pimentos están na mesma terra, non lles boto nada, solamente o compost, feito na casa, moi ben, os pimentos están ben orientados ao sol, a única diferencia é que os morróns están en plástico e os italianos non. Pois, la opinión real, vouche contar un conto. Abristeslle o cepellón aos pimentos, porque ao mellor ese é o problema, cuidado, porque, claro, viñan en distintas macetas ou o que fora, se o cepellón, ainda estás a tempo de levantalos, levanta un, o sea, levanta para comprobar que é o que está pasando. Ti levanta o pimento e mira se as raíces, o sea, se as raíces son raíces blancas, finas como a pelos, igual que pelos, pero se ten raíces blancas. Se non está botando raíces blancas, algo está pasando aí. A terra está moi compactada ou está aínda no mismo cepellón no que o plantastes, e ese é un error, é un fracaso para a planta, Así que, mira por aí, bueno. Miña querida xentiña, joder, aínda non sei por que algunha xente sale con nombre en verde cunha estrellita azul, como Marinieves, Romero, Leites e Cristian. Non sei por que hai ese destacado para algunha xente, non o sei, tengo que comprobalo. Bueno, pois nada, eso, moi boa semana, felicidades para todos. Ricardo, moitísimas gracias, moita suerte cos teus tomates e cos vosos tomates en general. A fillada un bico moi grande, e nada, boa xente a todo o mundo, a fillada, xa me chama madriña tamén. Boa semana, hasta o jueves na radio, escoitámonos na radio, vale? Listo, outro máis. A dormir, David Carreño, a rascar a carreña. Bueno, pois nada, o da quedada en Pontevedra teño tareas pendentes, pero sí que hai xente que... Veos de Carla fan número 1. Adeus, será porque estamos suscritos. Non porque suscrita, me imagino que estará casi toda a xente que estades aquí. Por favor, agora que acabades, o que acabamos o directo, cando acabedes, comprobade se estades suscritas ao canal, e se non estades, porque eu sei que me podedes ver igual, que eu non teño o canal privado, que eu quero que me vexades igual, pero sería para min de gran axuda, e para vos non vos costaría nada, darlle ao botón de suscribirme. O sea, non é nada, Ide o comprobar, porfa. E se non estades suscritas, suscribídevos, porque de verdad que non costa nada. Para min é un mundo para o meu canal, para poder seguir co canal e tal, estar aquí con vos, e que me sea máis lucrativo. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, coidadevos moito, portádevos ben. Xavier, vémonos os xoves. E nada, sí, yo ya estoy suscrito. Te publicito cuanto puedo. Gracias, Lador. Muchas gracias por tu labor. Veña, un bico. Xentiña.
Pa a semana que ven. Ata o próximo directo.